Esta operación Nécora cumpliu este ano 35 anos. Sempre se di que foi un antes e un despois, non? Porque os narcotraficantes parecían un pouco intocables. E a Garzón automáticamente montou a Brigada Central de Estupefacientes un operativo que durou bastantes meses hasta que chegaron a Vilagarcía. Cando chegaron a Vilagarcía, as órdenes que tiñan os que viñan a facer esa operación, a operación Nécora, viñan ca idea de que non se puede decir absolutamente nada de esta operación a ningún funcionario da comisaría de Villagarcía. Todo o mundo pensaba que era que estábamos metidos no tal. Despois, cando se dieron conta que non tiñamos nada que ver en esa situación, en esa cousa e tal, eu pasei de ser o apestado, porque non podía entrar na comisaría, aos 3 meses a levar todo o sumario en un coche para Madrid. Foi unha movida moi grande porque despois desa operación a Guardia Civil levantou moitos hoteles enteiros, trasladaron a xente porque había... Por eso, porque como non era delito, nin estaba castigado con penas privativas de libertad, entonces o que se facía era, pois eso, o repartir, o tal, daba lugar a unhas situacións desagradables. O que fixo a operación Nécora foi dar un aldabonazo tremendo dirixido á sociedade en xeral para que se disen conta cual era a situación en Galicia sobre o narcotráfico que se estaba producindo a maus cheas. Totalmente a sociedade infectada de narcotráfico, porque era goloso, porque producía moito diñeiro, e os anos 80 foron moi duros. Morreron chavales xóvenes, caían como moscas, non se daban conta do que estaban facendo, estaban destruindo. Si esa é a responsabilidade dos narcotraficantes, a responsabilidade moi grande, porque acabaron con unha generación.